E que temos aquí a actualidade visual con Adrián Iglesias e Irene Fernández. Que tal, chicos? Que tal estades? Moi boas. Moi boas, Cristina. Pois ben, aquí aproveitando o bo tempo, Un pouco metidos na pocho. peceira. Un pouco Sí, pocho, poquinho verdade? pocho, pero Vamos a facerche compañía, muller. Graciñas. Nuria por agora non pode vir, pero máis tarde xa estará con nos. Pois Exacto. podes invitala ao cine este venres porque temos 2 estreas importantes a comentar. En serio? Sí, así que comenzamos coa película Nosotros, unha cinta de terror dirixida por Jordan Peele, que é o director de Déjame salir. Uh-huh. Sí. Na que Adeline, unha nai de familia, decide volver ao pobo da súa infancia co seu marido e os seus fillos cando comenzarán a verse asolados por unhas figuras que lles resultarán extrañamente familiares. Unha versión maléfica de eles mesmos. Son... Que guai. Eu vin o tráiler porque aparecen todas as partes de YouTube. Sí. Pola noite salto rápido porque dame un pouco de cousa. Pero bueno. O trailer é así moi extraño, pero a verdade é que mete ganas de vela. Sí, sí, sí Ti que viches a de Déjame salir? Sí, a mí gustoume moito. Sí, Non sei, está moi parece ben. intrigante. É como ao final tamén ten un final así un pouco, non sei, gustoume, a verdade, non me esperaba iso da película. Entón, non sei, a min gustame moitísimo os thrillers psicológicos, entón Sí. A verdade que sempre sorprenden por unha parte ou por outra. Sí, totalmente, o sea, da Totalmente. igual porque partes hayan que sorprenderá. Así que a ver, aquí Tedes la ganas de vela vos? Eu sí, Sí. teño bastantes. Sí. Sí, sí. Pero máis desta ou da seguinte que vai falar a Irene? Eu máis desta, porque a seguinte da que vamos a falar é Dolor e Gloria, a nova película de Pedro Almodóvar, que Pedro lévanos de Almodóvar. viaxe. Certo. Que? A nova película, Sí. claro. Sae Rosalía nesta? É a que sale porque grabou Rosalía con Pedro Almodóvar, Creo non que sei sí, creo que sí que está. Esta de Penélope Cruz? Ten que ser porque non hai outras, sí, non? Ah, pues Sí. ten que ser, ten que ser. Esta película lévanos de viaxe con Salvador Mallo, un director de cine que está nos seus últimos días e repasa a historia da súa vida desde que era neno. E como xa está na cama letargado e está repasando toda a historia da súa vida desde que era un neno, evolucionando, etcétera. Teño ganas, o sea, a min Pedro Almodóvar gústame, o sea, eu solamente vin 2 películas, as míticas Volver e La piel Sí. cabito. Tamén. Non sei que non vi ninguna máis, pero gústame realmente, o sea, as 2 pelis que vin del gustaronme. A vos gustaron as pelis que vistedes del? A ver, ten Non. obras curiosas. Curiosas. É moi seu, sí, non? A verdade é que Non. ou che gusta ou non. non te entra por ningún lado. A mí non me Non te acaba entra. de... Eres dos que non te convencer. entra. É lógico, Eu creo que a verei, pero non sei se no cine. Igual se non hai moito máis ou a lo mellor espero a que saia en formato Eu físico. tamén. Pero bueno, non é que me cause moita prisa. Pero, sin embargo, temos aquí as noticias, así que temos que comentar o novo tráiler de Vengadores Endgame, que está aquí elevando as ganas polo estreno e as emocións dos seguidores máis aférrimos. Non sei se o viches, Cristina. Non o vi. Pois que hai un niño ao final do tráiler que volveu loco a todo internet no que Thor habla con Capitana Marvel. Ah, sí? Sí, en plan, digamos que sostén o martillo, va correndo a súa man, ela sonríe e Thor din, gústame esta. Entón todo internet explotou. Son parella eles ou... No, os actores. Quen sabe? No, os no actores bueno, non. os actores non. Entre eles Thor e Capitana Marvel. En principio non. Ah, Al bueno. menos por ahora. Compañeros de traballo. Compañeros de traballo. Sí, pero bueno, internet xa sabes como funciona. Sí, totalmente. O sea, o salseo en internet funciona, pero vamos, mellor que nada. Estamos tamén con emociones porque comeza a conta atrás para a última temporada de Juego de Tronos. Sí, É a Xogo de última? Tronos. A última xa. Esta que dicían, ai, non vou poder esperar ata que saia a 2019, Pois mira, está se aquí xa. chegou. Que rápido. Ala. Se chegou. Que pasada. Se chegou cando chega. Queda un mes? Queda un mes. Que forte. Así que se queres, xa podes Eu nunca collela dende o principio e verá toda Que de tal, golpe, que tal? quedará che tempo. Vos gusta Eu Xogo de Tronos? estou vendo agora. Sí? Sí, En que vieron- temporada vas? Vou pola mitade da segunda, aún me queda. Pero viene esta historia dunha rapaciña que sigo que está en Estados Unidos, foi ¿Sí? de viaxe a Nova York, que ten unha pantalla xigante con a conta atrás de canto tempo falta. En para serio? Juego de Tronos, sí, sí. Esa muller está vive por y No, para... no, en plena cidade, en Nova York, Ah. unha pantalla LED destas grandes. Pues- En Nova York? Sí, Pero tipo... Moitos fans teñen por ali. Que forte. Sí, sí. sí, sí, É totalmente. que é unha serie que ten moitísimos seguidores, é unha pasada, é como Star Wars ou algo así, non? Prácticamente. Ou como Frozen. E falando de películas míticas, temos que decir, isto sorprendeume, que chega un remake bollywoodiense de Forrest Gump. Pero hai un parecido que me llamo Han ou algo así. Sí, que sí, tamén é pero- de pero ese de- bollywoodiense. sí, de Sí, a Bollywood. versión india. Dos indios. Que forte. Fixeron a versión de Forrest Gump. Protagonizada por, aí vou, Lan Xing,
Candada. Sí, Cris, non poñas esa cara, Lanshin, De toda a vida, de toda a vida. É dirixido por Advait Chandan. De toda a vida. De toda a vida. A mí é que Bollywood Increíblemente penso en conocidos. Cheetah Girls 3. Penso nesa película porque a mí Cheetah Girls encanta. Referente para todos. Total. Sen Raven. E bueno, ti que tes que contarnos, Eso, Adrián. Adri, que tes para nós? Pois eu desta semana os traio nos videoxogos unha chea de novidades ben exóticas, a verdade. E tiro polo exótico porque cos estrés que temos esta semana temos un xogo que, pese a ser unha nova proposta, a moitos xogadores veteranos lles soará. Falamos de Sekiro. Sekiro. Digo co acento xaponés propio de Sekiro. Sekiro. Como é Sekiro. O pechado Sekiro. A vocal. Shadows Bueno. Dies Twice, as sombras morren dúas veces, sería a traducción. Que aínda que este nome non sexa moi recoñecido, os seus creadores son From Software, que sí que o son, famosos por ser autores de xogos de culto como a saga Dark Souls, igual soache o nome así un pouquiño, Sí, un pouco. Demon Souls ou Bloodborne, xogos caracterizados por ter un gran traballo de ambientación, cada un no seu propio universo, sempre tirando pola fantasía máis así escura, desoladora, case deprimente. Ademais de pola súa gran dificultade que non perdoa nin media aos xogadores máis valentes que se atreven a probalos. Son famosos por estas cousas, sobre todo. Nesta entrega, con Sekiro, abandonamos a fantasía oscura medieval europea e trasladámonos ao Xapón feudal. Que guai. Entón, pois temos así demos, tradicións orientais. Iso sí, teremos retos con pinta de ser iguais, de ser oscuros e difíciles que os que tivemos visto hasta agora. Pero ti A verdade que coñecías ten moi xa boa pinta. xa xogar, o sea, Sí, eu xoguei os Dark Souls. Ah, vale. Este, a ver que tal, en Xapón. Así, son xogos moi movidos, de acción. Prométenos iso, acción, Que tensión, un universo que de seguro pois nos atrapará na súa maldición de ter que repetir e perfeccionar a nosa técnica e enxeño para superalo. Que interesante. Está disponible o venres 22 de marzo para PS4, Xbox One e PC. Dentro de nada, básicamente este ben. Esta semana mesmo. Total. Pois xa sabedes, caparatistas a compralo. É moi divertido, moi frustrante, pero esta frustración que dis, gústame aquí matarme. Gústame sufrir. Gústame sufrir. Ese sufrimento, bo. E pasamos ás novas que imos falar dunha tendencia da que xa parece que se está cada vez en camiñar máis a industria dos videoxogos, que é dun anuncio que seguramente teremos novas esta semana. Por parte de Google. De Google? Sí, Google dixo, vou facer un anuncio referente a videoxogos. E diste, que pode ser isto? Google e videoxogos. Pois tratase de que as plataformas de streaming de videoxogos á carta que están agora intentando meterse, digamos, a zarpa no mercado, parecen como a evolución lóxica, ¿no? Abandonamos prácticamente o formato físico, que agora casi ninguén compra xogos nin películas en CD, DVD, e pasamos a compra digital, e agora os servicios á carta, pois como Netflix. Entón, estas industrias intentan pois facerse un oco, digamos, meter aí a súa propia tenda de streaming da man das distribuidoras como Sony, que a semana pasada lanzou PlayStation Now, que é un servicio no que pagando pois unha cuota mensual, como Netflix tal cual, podes xogar un catálogo de máis de 600 títulos das consolas de PlayStation. Pero aquí está o truco, sen necesidade de ter unha PlayStation. E como xogas? Pois xogas en calquer plataforma que teña posibilidade de streamear vídeo. Por exemplo, Un ordenador, o teu móvil, o móvil, a tablet. a tablet, todo. E podes conectarle un mando como se Que fose unha forte. consola de verdade. E canto pagas ao mes? A ver, Pois, a verdade, agora están comezando, están un pouco probando prezos e todo isto, porque é algo novo. Pero eu penso que será, pois, iso, son os 30 euros ao mes, o precio dun xogo. E que pensades sobre Entonces o catálogo esa inteiro. nova forma de é curioso, tendo en conta É moi que con curioso, series sí. funcionou, a veces non se traslada isto, porque hai cousas que Totalmente. nun medio funcionan e E noutro outro non. non. A lo mellor a xente dos videoxogos pois prefire ter o seu xogo, pagar por cada xogo e así pagar directamente a cada... Porque hai moita xente que compra os xogos precisamente para pagar os creadores. Claro. Entón, ao mellor prefiren esta... Non pasa nada. Non pasa nada, pequeno. Fai iso directo. Pois iso, esta semana parece que Google fará o seu movimento coa súa consola de Google Play, que é unha máquina coa que se poderá acceder a esta plataforma de streaming e o todo o catálogo pois de xogos que nos van por eles a disposición e xogar en calquer parte. Pois mola. Gústame. É interesante, Hai a xogos de verdade. todo tipo, verdade? Sí. Para xogos, todos os gustos. Feitos e dereitos. Por agora queda ver como evoluciona e a ver que nos Exacto. A ver espera que tal esta va, nueva a técnica tecnoloxía. de industria dos videoxogos. Pois Claro xa nos que tal. contarás, Adri, para a Moi ben. semana que ven ou cando queiras. Moitísimas gracias, chicos, por todo e por estar aquí con nós outra semana máis. Así que Aquí, ata semana Cris. que ven.
Chao. Hasta luego. Así que el